nó e o fío invisible. Ola amigos, este é o pano que vou usar para mostrarvos o truco de hoxe. En primeiro lugar, fágolle un nó normal na punta, ningunha cousa do outro mundo, como ben podedes ver. Agora, vou coller este fío, que non vedes, claro, porque é invisible, e que me vai servir unha vez que lle dé unhas cantas voltas ao redor do pano para tirar del con coidado, dado que os fíos invisibles son moi delicados e manda truco, o pano móvese. Todo o que me resta é recoller o fío e volvelo deixar a un lado agora que xa viste os seus poderes máxicos. O único que precisamos para facer o truco é un pano. O segredo do truco non está nin no nó, nin no fío, que non existe, senón única e exclusivamente neste polgar, que, se o encolledes e o extendedes alternativamente sobre o pano, conseguiredes que faga o movimento que estades a ver. Só vos restará agora dicir que ides coller o fío invisible e acompasar as dúas mans para que pareza que é o fío que tira do pano. Agora, o truco está nas vosas mans.